Benvides a un novo directo de Balea Vermella. Mergulladevos con nosco no coñecemento científico. Comezamos. Que tal, Javi? Hola, que tal, Iria? Moi ben, que tal? Pois moi ben, gratamente sorprendido de facer este directo con coa alumna favorita de Ángel Carracedo. Que digo ben, isto... Anxo, creo que foi bastante xeneroso. Porque todos os alumnos que tivo, eu duvido seriamente de que se lembre sequera. Me deu clase porque éramos unha auténtica pila. Pero sí, foi moi chulo. Foi moi chulo gravalo e... E a verdade é que foi un pouco raro porque, claro, tardou moitísimo en sair co tema da pandemia. E agora claro, casi que foi que me previo á pandemia, non? Sí, verme sin máscara e tan cerca e tal e como ui. Que impresión. Estamos falando do vídeo, para que non os saiba, do vídeo que se subiu hoxe o perfil da Real Academia Galega de un vídeo que fixeron Iria e Ángel Carracedo sobre o galego, non? Neste caso, sobre o galego na ciencia. Ademais, é gracioso porque é un momento do vídeo en que entra Carracedo na biblioteca e ides vos dar unha aperta e digo, que? A mí me pasou o mesmo. Que previo marzo de 2020 está pasando aquí? Verdad? Sí, sí. Que ademais que, claro, era en outono, que ademais notase porque estábamos no xardín este que ten Fonseca, que é super bonito, e un ginkgo. Sí. Realmente quedaban como 2 meses para que reventara todo. He visto agora, parece que foi aí mil anos, e hai cousas que dan auténtica impresión, ¿no? O de abrazarse ou de tocarse da auténtica impresión. Totalmente. Ben, pois nada, pois saudamos aí a xente que está escribindo polo chat. Está Né, andan as Womas Planer, que tal? Darío, Ciencia Tal, Lovelace, que nos comenta que está ben poder dicir que o último que fixeches antes do confinamento foi darlle unha aperta a Carracedo. Sí, a verdade é que non está nada mal. Hola tamén aí a Malvada Profe. E nada, temos que dicir que moitísimas grazas a toda a xente que nos comezou a seguir dende o último directo da semana pasada e tamén comentar que está dispoñible este directo que foi con Daniel Soutullo na serie esta que estamos facendo con coa Editorial Xerais sobre o libro Historia do ADN. Para quen o queira volver ver ou escoitar en formato podcast, tedelo aí na nosa canle de YouTube e no iVoox que lanzaremos por aí agora no chat. Lembrar tamén que, como vedes aí abaixo, contamos co patrocinio e a colaboración de Punto Gal, e que sigue vixente a oferta deste mes entre o 15 e o 30, que tedes o dominio por 10 euros. Así que é unha boa oportunidade para pasarvos a Punto Gal se ainda non o fixechedes. Totalmente. Animádevos porque é o momento ideal ata o 30 de setembro para conseguir o vosso dominio. Ben, pois, hoxe vamos a estrenar formato. A verdade é que xa representa así como un salto de técnico, ¿no? Sí. Organizativo, máis que técnico, ¿no? Un pouco, sí. Temos aí un monte de xente no backstage esperando. Sí, unha mágoa porque... Ahora o que molaba era poder poñerles no backstage, pues algo de picar, unhas augas, tal. Claro. O que pasa que este backstage electrónico non lo permite. Así que a idea é, como xa bichedes nas nosas redes, ¿no? Que chamamos a isto cóctel de ciencia ou cóctel científico, a idea é que imos falar brevemente con varias divulgadoras sobre cada unha súa especialidade. Entón, así vai ser como... unha pílula, ¿no? Cada un vai nos explicar algo relacionado coa súa especialidade nun tempo breve, vale? Entón, non sei, Javi, ti que dís? Empezamos xa? Por min, perfecto. Penso que estamos no momento ideal xa. Son as 9:20 agora. Eu diría de comezar este cóctel científico. Vale, pois a primeira das divulgadoras é Andrea Muras. Hola, Andrea. Hola. Hola, Andrea, que tal? Moi ben. Bueno, inauguras ti. Con ganas do cóctel científico este que tedes preparado. Vai ser un cóctel sin alcohol, que ademais tamén temos nutricionistas no equipo, dietistas claro. No equipo, entón vai ser un cóctel saludable. Bueno, Andrea xa a coñecedes porque se mergullou noutra ocasión con Balea Vermella.
é microbióloga e divulgadora. Podé dela atopar tamén nas súas redes como Ciencia Miúda. Como vedes aí, que xa o tes no título tamén, non? Na presentación. Dicir que temos que darlle as grazas a Andrea que estea hoxe presente, porque ademais tamén está aí como organizadora nesto da noite europea das persoas investigadoras, non, Andrea? Sí, a verdade que... Tedes mañá un evento parecido a isto. Sí, a organizar unha pequena sesión de faladoiros científicos, os que convido a todo mundo que queira pasarse polos xardíns de Fonseca, que estiveches falando deles, non iría. Correcto. Podedes admirar os xardíns e, de paso, pues, escoitar un pouquiño de ciencia. Ademais, están infrautilizados os xardíns, eh? É un sitio super chulo. Bueno, pois pues nos vamos a darlle un bo uso, pareceme. Sí, ademais, con convidados e convidadas de nivelazo e xente que vai estar hoxe aquí e, ademais, compañeiros como Darío ou como Iván de Ciencia Tal e Ecos de Xigantes que, como digo, un nivel espectacular. Se andades por Santiago mañá, non o perdades. Así que doble gracias tamén a Andrea que aceptou o convite a pesar de estar liada co outro, que Javi e Maiseu, que somos de liarnos en moitas cousas, tamén sabemos o que o de andar con varios proxectos. Sí, pero bueno, esta é unha ocasión que non se pode perder tamén, así que gracias a vos polo convite. Ben, moitas gracias. Pois Andrea vai nos falar hoxe sobre quorum sensing e as enfermidades da boca. Comparto pantalla, entón? Sí, cando queiras. Sí, dispara. Coméntanos a ver que é isto do quorum sensing. Vou vos poñer presentación porque teño o cerebro un pouco fritido e axúdame un pouco, dame como un pouco de ánimo de compartir pantalla. Estupendo. Porque non me sae aquí isto. Aquí. Agora xa está. Vese. Agora sí. Agora sí. Vale. Bueno, eu son Ciencia Miúda, que xa me presentou Iria. Bueno, os que xa me coñecedes así un pouquiño das redes sociais, pois xa sabedes que eu sempre ando a dar a murga con que eu dedícome a facer divulgación porque quero convencer a todo mundo de que as bacterias molan, porque eu penso que as bacterias molan moitísimo porque son capaces de facer cousas asombrosas. Entón, hoxe vou vos contar o que eu creo que é unha historia que todos os profesores deberíanlle contar aos seus alumnos cando explican algo relacionado con bacterias. Que é a increíble historia, bueno, a increíble relación que hai entre dous seres vivos que parece mentira que teñan esta historia. Son a alura hawaiana, que é este bichejo de aquí, que, bueno, é un pouco espectacular, así visto. Pois eso, a historia que vos contar é a relación entre esta alura, a hawaiana, e esta bacteria, que é unha bacteria mariña, que se chama Vibrio jarbelli. E como podes ver, isto non é unha foto tratada, senón que é unha bacteria que é bioluminiscente. É dicir, este vibrio é capaz de producir luz. Estes dous seres teñen unha gran relación, que a alura vive, como o seu propio nome indica, nas aguas de Hawái, que se caracterizan pois porque son moi pouco profundas e ademais son moi transparentes, de xeito que cando hai lúa chea, hai a luz que dá por encima dos depredadores nocturnos, produce debaixo destes unha sombra. Claro, ti, se és un depredador nocturno e produces unha sombra, as túas posibles presas van saber que estás aí, vanse agochar e vai te ser moi difícil cazar. Porén, o alura hawaiana non ten este problema, é que ten un truco, xa que a alura ten uns ocos aquí na cachola, no que este vibrio bioluminiscente se mete polas noites. E ao meterse neses ocos vai producir unha luz que, curiosamente, esa luz é tan potente como a luz da lúa. De xeito que a luz da lúa que lle dá por riba é exactamente igual á luz que produce o vibrio por embaixo. Desta forma, o vibrio non,
a Lura non vai a producir unha sombra. Entonces vai ser moitísimo, moitísimo máis fácil cazar que o resto de depredadores nocturnos e, polo tanto, pois vai a sobrevivir mellor. Isto chamoulle moita atención aos investigadores. E o que observaron é que as bacterias son capaces de ter, digamos, dous tipos de comportamentos. Igual que as persoas, porque as persoas non temos o mesmo comportamento cando estamos nosotras solas na casa que, por exemplo, se estamos de festa cos amigos. Entón, as bacterias compórtanse dun xeito parecido. Teñen comportamento individual e teñen comportamentos grupais. O que lle chamou a atención aos investigadores foi como saben as bacterias diferenciar cando están soas de cando están a vivir en grupo. E o que descubriron é que as bacterias son capaces de comunicarse grazas a un sistema de comunicación que se chama quorum sensing. Este sistema de comunicación vai depender da densidade celular. É un sistema de comunicación, evidentemente, no que non se usan palabras, senón que estas bacterias o que fan é botar como unhas moléculas de comunicación o sitio onde viven. É que o quorum sensing este, digamos que é como unha especie de rede social das bacterias. Sí, hai moita xente que lle chama o WhatsApp das bacterias. O WhatsApp. Pero, sí, pero a min non me... Eu creo que parecese máis os grupos de Facebook. Por exemplo, ti... Imagínate, ti fas un grupo de Facebook, non? Convitas a xente. Entonces, esa xente, pois, dalle a aceptar, digamos, e que tamén van. Entonces, imagínate, ti fas un grupo de Facebook no que dices, bueno, pois, para facer unha festa teñen que vir, pois, 100 persoas. E se esas 100 persoas non aceptan, pois ti non fas nada. Pois o quorum sensing sería algo parecido. E tamén pasa que cantas máis persoas acepten o grupo de Facebook, pois máis visualizacións ten ese grupo, porque digamos que se expande o efecto. Entonces, mira, pregunta por aquí, Darío, se isto ten algo que ver cos enxambres de bacterias. Os enxambres de bacterias, non sei se se refire a unha cousa que se chama swarming ou algo así, que é como unha forma que teñen as bacterias de desprazarse. Se se refire a eso, pois sí, algunhas bacterias sí, coordínanse. Sí. Pois sí, a verdade é que sí. Que adelantado está, Darío. sí, o quorum sensing, vou vos contar, que controla moitos tipos de procesos. Algúns procesos dos que controla o quorum sensing son pois este tipo de movimentos, que digamos que é como un movimento colectivo. En vez das bacterias irse movendo de unha en unha, digamos, a súa bola, pois móvense todas xuntas como un exército, digamos, facendo como unha formación. Creo que vi do enxame. E esa sinalización química permitelle como de alguna maneira sincronizar, ¿no?, ese tipo de conductas. Sí, os explico agora cunhas gráficos que son super é un proceso super sencillo de entender. Imaginadevos que hai unha bacteria por aí flotando, por exemplo, na nosa boca, hai unha bacteria flotando na nosa saliva. Esta bacteria, pois emite unha sinal, unha molécula química, que é o sinal de quorum sensing. Pero, en realidade, nós nunca temos unha bacteria. As bacterias divídense moi rápido e sempre vai haber moitos centos, miles, millóns delas ao redor. De forma que estas bacterias tamén van a producir estas moléculas de comunicación. Por lo tanto, cantas máis bacterias, máis moléculas de quorum sensing. Entonces, cando chega a este umbral, que os dixe, como por exemplo o do grupo de Facebook, cando chega a ese límite mínimo que necesitas para facer algo, pois as bacterias xa sinten, son capaces de sentir que son unha comunidade, que son o suficientemente numerosas como para facer algo que sendo unha sola, pois lle costaría, sería un esforzo demasiado grande. Pero ser moitas saben que ese esforzo vai a repercutir dun xeito beneficioso na comunidade. Por exemplo, no caso do vibrio, é a produción de luz. Esta luz, unha bacteria sola non lle vai, sería un gasto moi grande, unha bacteria sola non produciría nunca luz, pero todas xuntiñas, pois vai a ser un esforzo moi grande, porque vivir dentro da lura, imaginadevos, vivir dentro da lura é como vivir nun palacio. É un sitio quentiño, húmedo, con nutrientes, pois é, para elas é o mellor que poden facer. Entón, o quorum sensing, cando chega a ese límite, pois cambia a expresión xénica das bacterias. Algúns xenes podense activar e outros xenes podense desactivar.
Como preguntou Darío, pois algúns xenes que se activan en algunhas bacterias é o movemento en enxame. Outro é o da bioluminescencia, que é onde se descubriu isto do quorum sensing. Pero eu se supón que viña aquí a falar de quorum sensing e enfermedades orais. E que teñe que ver todo isto? Bueno, pois resulta que quorum sensing sábese que hoxe en día está moi relacionado cos xenes de virulencia das bacterias. Uh-huh. Claro, pois eso xa fai que sexa un pouco máis interesante para os investigadores. Sobre todo se queres buscar financiación, porque cando vas buscar financiación, sempre che preguntan isto para que sirve. Claro. Entonces, cantas máis... É moi interesante, pero menos... ¿no? Claro, por exemplo, o quorum sensing podría ser interesantísimo entender por que as bacterias socializan e cousas así, pero ti se queres cartos vas ter que dicir, pois o quorum sensing sirve pois para isto, porque senón non va a haber cartos. Entonces, un dos xenes que se activan co quorum sensing é a formación de biopelículas, porque non sei se sabedes, pero esa cousa que aparece sobre os dentes despois de comer é unha biopelícula, bueno, comúnmente chamase placa dental, pero é un tipo de biopelícula. E non deixa de ser outra cousa que un montón de bacterias que se están a acumular sobre os nosos dentes, sustancias de refugallo que lles permiten estar pegadas entre elas, e restos de comida. Uh-huh. A placa dental é algo malo? Pois non, a placa dental a priori é algo fisiolóxico, non é algo malo. O malo é que seamos uns cochinos, non lavemos os dentes e se acumule. Porque, a ver, a ninguén lle gusta ir ao dentista. Entonces, dicirvos que a placa dental hoxe en día sábese que a acumulación da placa dental é unha dos factores que vai influir en que podamos padecer enfermedades tan comuns como a carie, porque prácticamente o 90% da poboación ten carie algunha vez na vida, e a enfermedades periodontais. Entonces, sábese hoxe en día que se podemos impedir a comunicación do quorum sensing, pois poderemos prevenir a formación da biopelícula e ese desenrolo das enfermedades bucodentais. Esta inhibición do quorum sensing ten un nome un pouco raro que se chama quorum quenching, que digamos que é como secuestrar esas moléculas de comunicación, é como cortarlle a comunicación a un exército e non lle impides digamos que loite contra ti. Pecho grupo de Facebook, ¿no? Sí, digamos que como se bloqueas a alguén no Facebook, entonces non vas a saber que estás recibindo mensaxes, digamos. Por exemplo, aquí nesta esta foto que é moi típica no meu eido, no campo do quorum sensing, é que esta, na placa hai unha bacteria que cando se comunica ponse violeta. Este alga ten unhas moléculas que fan que a bacteria non se pode comunicar, por eso ao redor do alga non hai comunicación, entón a bacteria non produce o pigmento violeta e no resto da placa sí. O quorum quenching ten aplicacións? Vale para algo? Non vale para algo? É un cuento dos investigadores que intentamos seguir comendo cada día e tendo un soldo. Bueno, pois eso xa me gustaría contarvos en outra ocasión, digamos, xa sería outra historia. No seguinte cóctel científico sigues contándonos entón. Sí, ou se veides mañana por Santiago tamén podo contarvos o final da historia. Moi ben, ademais Andrea, como as grandes comunicadoras, deixanos aí coa intriga para a seguinte... A bofé, continuará. Moi ben, pois nada, moitísimas grazas, Andrea. Quedades todos emprazados a ir mañá aí a Santiago. E nada máis. Vémonos entón no vindeiro cóctel científico. Graciñas. Te lo viña, Andrea, grazas. Vale, pois seguimos entón
con esta rolda de persoas divulgadoras e temos agora connosco a Sandro de marabaixo.gal. Hola, Sandro. Hola, moi boas. Que tal? Boa noite. Escoitasnos? Perfectamente. Moi ben. Vale, pois decía que ti levas o proxecto de marabaixo.gal, que podes atopar nas redes, tamén en Twitter, en Instagram. Para quen non coñeza a Sandro, ele é biólogo mariño e especialista en invertebrados mariños. Tamén é mergullador recreativo, patrón portuario e na actualidade, se non me equivoco, ti me corrixes, Sandro, traballas como gardapesca, non? Efectivamente, aí estou perseguindo furtivos. Sí, sí. Muy ben, pois, ademais de todo isto, como dicía, Sandro fai divulgación científica en marabaixo.gal, que agora vos lanzamos por aí as ligazóns para que sigades a Sandro. E hoxe, se non me equivoco, vai nos falar sobre biodiversidade e as ameazas, biodiversidade mariña, perdón, e as ameazas que ten esta, non? Aí estamos, vamos a falar de un pouco de biodiversidade e vamos a facer un nefasto ranking de ameazas. Moi ben, pois nada, cando queiras, comezamos. Ben, bueno, moitas gracias por convidarme e por estar aquí. Creo que é a segunda vez que entro en Twitch, así que esta é unha novidade para min. E eso, antes de empezar con ese nefasto ranking de destrucción mariña, imos falar un pouco do que é a biodiversidade, porque cando decimos esa palabra, cando falamos desa idea, ás veces somos, eu creo, un pouco frívolos, porque realmente a magnitude que ten a biodiversidade vale a pena falar un pouquiño e reflexionar un pouco sobre o que é, non? Entón, si queredes, podes facer conmigo un pequeno exercicio, un exercicio mental, non un exercicio físico, tranquilos, non vos vou a pedir que vos levantedes, pero vamos a facer un exercicio mental para pensar nos seres que viven ao redor de nós. Entón, agora onde estedes vos, estades nas vosas casas, eu estou na miña casa, pois a xente está mirándonos polo telemóvil no, na rúa, pois mirade ao vosso redor e pensade nos seres que hai ao redor. Aquí na miña casa, pois vivimos humanos, claro. Supoño que nas vosas, pois haberá tamén algún troll de Twitter, non sei. Nos non temos mascotas, pero hai moita xente que ten pois cans, gatos, non sei, paxaros, roedores. Temos 4 plantas de 4 especies diferentes, insectos, claro que hai insectos, moscas, mosquitos, moscardóns, fungos, na nosa neveira, seguro que hai fungos, e non vos estou chamando porcos, pero seguro que tedes pues, algún cogomelo ou algo así, e bacterias, por suposto, bacterias que son ubicuas, están en todas as superficies, están na nosa piel, están no noso intestino, e como vedes, sin profundizar moito, sin moito esforzo, eu cheguei a que na nosa casa polo menos viven 5 grupos diferentes de seres vivos. Si profundizáramos algo máis, poderíamos chegar máis á especie ou incluso pois a raza ou algo semellante. Este pequeno exercicio fainos ver que estamos rodeados de biodiversidade, que a biodiversidade, en realidade, o é todos os organismos vivos que están na Terra, non? E no mar, claro, no mar é máis complexo. No mar é todo máis complexo. É un ambiente que é moi hostil para nós, que nos costa moito mergullarnos. E entón é máis complexo acceder á biodiversidade ou saber que biodiversidade hai dentro do mar. Agora mesmo estímase que coñecemos entre un tercio ou dous tercios da biodiversidade que existe no mar. Eu vos propoño que a próxima vez que vaiades a unha praia, agora xa pasou o verán, igual non vides a tirarvos na toalla, pero a xogar un partido de fútbol ou a dar unha volta, botade un ollo, como fixemos agora con este exercicio, mirade o vosso redor, mirade que atopades por aí, se hai cunchas, se hai crustáceos, se hai algas, se hai plantas,
e dades vos conta da cantidade de seres vivos que viven no mar. Entón, agora sí, empezamos con nefasto top 5 de destrución mariña. É un top 5 porque hai 5 causas principais de desaparición da biodiversidade no mar. O número 1 e o máis importante, o que máis destrución crea, é a desaparición do hábitat. É lógico, se construímos un paseo marítimo, por exemplo, por riba dunha marisma, pois ese lugar pasa de ser unha zona fangosa, mariña, a estar emerxida e ser dura e de cemento. Entón, desaparece o ecosistema que hai aí, desaparecen os animais e as plantas que viven aí e, ademais, non poden volver a recolonizálo. No número 2 atopamos a sobreexplotación. É bastante obvio, non? Nos aproveitamos os recursos naturais, se os explotamos demais, se non deixamos que a poboación deses seres recupere o número para poder seguir explotando, van a desaparecer. E só vos vou a dar un dato. As tres cuartas partes dos stocks pesqueiros do mundo están ou totalmente esgotados ou sobreexplotados ou xa desapareceron. No número 3 deste tres cuartas partes, cuidado. É unha barbaridade. Un dato... Sí, parece pouco. E moi probablemente sexan especies que non vemos acotío. Moi probablemente. No número 3 atopamos a contaminación. Que non diría, non? No número 3. Moita xente pensaría que estaría no 1. A contaminación, bueno, é un concepto moi amplo tamén e máis ou menos poderíamos decir que contaminar é meter unha sustancia nun sitio que non debería de estar. Pasa tamén no laboratorio, non? Que se contaminan os medios de crecemento das bacterias e é porque teñen sustancias que non deberían estar aí. O que afecte a contaminación aos animais mariños vai a depender da cantidade desa sustancia e da sensibilidade que teñan os animais e plantas mariñas a esa sustancia. Por exemplo, a radioactividade nos provoca efectos adversos a todos, aos humanos, aos invertebrados, aos vertebrados e ás plantas. Pero o fuelóleo, por exemplo, o fuelóleo do Prestige, no ano 2002, supuxo unha cantidade moi pequena de contaminación con respecto ao que xa había nas nosas costas. Hai un estudio que demostra que no ano 2002 hubo un 110% de contaminación con respecto ao que había outros anos, co cual foi un acontecemento nefasto no que morreu, no que hubo unha alta mortalidade, pero existe moita máis contaminación no medio mariño, non? No número 4 atopamos a introdución de especies invasoras. As especies invasoras son animais e plantas que crecen dunha forma rápida e que teñen unhos mecanismos de reproducción tamén moi rápidos. Cando se introducen nun ambiente, pois causan perxuicios nas especies que son autóctonas. Por exemplo, estamos sendo invadidos aquí en Galiza pola ostra xaponesa, que é parecida á ostra daqui, pero chaman de ostra rizada tamén, a ostra xaponesa, ten espiñas, é un pouco diferente á autóctona, e en algunhas partes fixo que prácticamente desaparecesen as ostras daqui, pois porque compiten no espazo, compiten no alimento, e estas crecen, as invasoras crecen máis rápido. E para finalizar, no número 5, en importancia, atopamos o cambio climático. O cambio climático, desde que somos conscientes de que hai cambio climático, cambiaron un pouco as reglas do xogo. Percibimos o noso sitio onde vivimos, percibímoslo dunha forma quizás máis global, non? Pensamos un pouco máis global. E no mar, as consecuencias do cambio climático son un aumento da temperatura e un aumento da acidez. A auga de mar está se volvendo un poquinho máis ácida. E iso, bueno, eso dá para falar, quizás noutro cóctel científico dera para falar deso, pero ten unhas consecuencias graves a próxima vez, efectivamente. Unhas consecuencias, ou pode ter unhas consecuencias bastante graves para os animais marinos.
Pero non me gustaría que acabar de falar e que todo o mundo pensara que desastre, isto está feito unha merda, imos morrer todos. ¿No? Un pouco de calma, un pouco de calma. Todos estes factores, ou a gran maioría destes factores, son ou reversibles ou minimizables en algunha medida. O único que hai que ter é un pouco de intención de minimizalos ou de reducilos ou de facelos desaparecer e ter a capacidade para facelo, non? No noso día a día hai moitísimas cousas que podemos facer para cambiar isto, para cambiar estas dinámicas. Pois de deixar de emitir tanto CO2 ou deixar de consumir plástico, que iso é unha cousa que non dixen, pero unha das contaminacións ás que nos enfrentamos agora e que estamos empezando a ser plenamente conscientes dela agora é a contaminación por plástico. Bueno, pois xa está demostrado que está en prácticamente todos os ambientes, mariños e terrestres, e é unha cousa completamente nova para o mundo. Nunca antes hubo tal cantidade dun elemento non natural circulando por aí. Entón, eso tamén para outro cóctel científico, se queredes, podemos falar sobre este tema. Sí, sen dúbida, e ademais é un tema super interesante. Penso que aí Iván, no anterior proxecto, antes de ser Ciencia Tel, fixera un, creo que con Jesús Gago, pode ser, sobre microplásticos, que foi super interesante. Pode comentar el por aí polo chat exactamente, pero penso que o tema dos microplásticos no medio mariño tamén dá para moito, incluso para máis dos 10 minutos estes que temos aquí. Sí, para bastante máis. Ademais, estamos no momento xusto, porque están empezando a facerse investigacións en Galicia ao respecto dos microplásticos, están salindo resultados interesantes e dá para falar. Entón eso, todos no día a día podemos facer algo para cambiar esta dinámica nefasta que vos presentei eu aquí, pero temos que actuar, temos que concienciarnos e actuar. Moi ben, pois super interesante. Todos os nosos convidados acaban con cliffhanger, ¿eh? Esto a mí está empezando a preocupar. Como continuará en todas? Totalmente. Ben, Xandro, pois nada, quedamos intrigadísimas para a seguinte edición. Moitas gracias por prestarte este experimento. E dicir, ademais, que vas a estar mañá en Santiago, no que comentábamos con Andrea anteriormente, non? Sí, efectivamente, imos estar aí ao vivo, sin rede, aí a tope. Moi ben, pois nada, pois moitas grazas por participar neste cóctel científico e vémonos no seguinte. Decálogo. Decálogo, Xandro. Di aí, vea que canta desvirtualización vai a ver. Sí, dende logo. A min, a verdade é que me vai dar moita pena non poder achegarme. Xa, porque a verdade é que xa se botan de menos así os eventos en persoa, non? Sí, que vai haber un confitiño de divulgadores e divulgadoras. Isto está funcionando casi como unha especie de previa do de mañá, ¿eh? Non sei se vos decatades, pero estamos aí como quentando o ambiente para que mañá mole máis aínda. Sen pensalo, sen planificalo, ni nada, e coincidiu totalmente nas datas. Isto estaba planificado bastante antes de sabernos. Sí, hai meses, sí. Hai meses, sí. Vale, pois vamos polo terceiro, a terceira convidada de hoxe, que se vos digo come de froita, xa sabedes quen é. A dietista realista, Sandra Román. Hola, que tal? Hola, Sandra, que tal? Hola. Bienvenida a Balea Vermella de novo. Vou a compartir. Moi ben. Ben, Sandra vai nos falar hoxe de por que é un erro facer dieta. Vale, mirase. Sí, penso que sí. Que comenten aí polo chat, pero aquí agora mesmo penso que sí. Bueno, pois eu creo que a maioría xa me coñecedes, son dietista realista polas redes sociais, non sei que pinto aquí porque eu de ciencia nada, pero como podedes ver todo está moi relacionado, eu que todo relaciono coa alimentación, non? Falou ciencia miúda da placa dos dentes, falou Sandro da neveira, da pesca,
Entón, bueno, vou a ir moi rápido porque o don da concreción non é o meu, non se pode ser intelixente, lista e telo todo. Entón, vou a ir así un pouco a fumo de carozo. Fixe unha enquisa en Twitter, que como podes ver é supercientífica, preguntando se a xente... 97 votos, se sube unha N que se che collería en bueno, bueno. Mogollón. Sobre o tema da dieta, quedo que vou falar. Bueno, eu non vou a rematar con ningún que pasará, porque eu quero que a mensaxe que vou dicir hoxe queda clara. Dietas, no. Entón, preguntei e sorprendeume porque a maioría son homes. Eu tiña o sesgo de pensar que pensaba que a maioría das que ian contestar ian ser mulleres. E logo, investigando un pouco, dime conta que en realidade están aí o par, o que pasa que sí que é certo que as mulleres son as que veñen máis os profesionais. Entón, atopei unha enquisa feita polo INE da Higiene Bucodental, ves, isto está relacionado, sobre as razóns polas que a xente fai dieta. Como podedes ver, pola idade, sobre todo, o principio é sobre todo para perder peso, e logo, canto máis maiores, é por problemas de saúde. Ambos sexos, de 25 a 34 anos, un 66,29% para perder peso. A seguinte é a diferencia entre homes e mulleres. E vedes que está máis ou menos aí a par. A partir dos 75 anos, case todo o mundo é máis que nada por saúde. Aquí vedes unha definición de dieta. Gústame sobre todo, que porque sempre o relacionamos con algo negativo, gústame sobre todo a parte do final, esta é de Ángeles Carvajal, que para os nutricionistas e os dietistas é alguén moi coñecida, que pon, a dieta adecuada debe cubrir tres aspectos, preventivo, terapéutico e educativo, que é sobre todo o que me adico eu. E aquí puxen as dúas definicións da Rage e do Stravitz para que vexades que normalmente asocias a palabra con algo negativo, non? Con un réximen, con privación... que coñecemos por dieta? Pregúntane, sí. Que se o vexetarianismo considerase unha desas dietas as que dis non. Non, para nada. A ver, aínda que existen algunhas cousas que podían entrar dentro do dieta, porque hai alimentos restrictivos e tal, pode ser perfectamente saudable. Pode ser. Entón non entraría dentro das que vou falar vos hoxe. O que pasa que, claro, hai que saber facela. Como todo, a Univora tamén, Claro, aí está. Iso é importante. Claro, que parece que está moi mal vista a dieta vegetariana ou vegana, ou vegetariana estrita, que vegana é máis algo ético. Pero, claro, a maioría dos onívoros o facemos como cu. Entón, claro, aí tamén había que velo, non? E iso, continuo. Normalmente, a dieta, o entendemos pola típica dieta de caixón que nos dá o médico de 1.500 calorías, que saca normalmente da web de Finisterre. Ou polos libros que vemos, tipo dieta flash, dieta mil dietas que podemos atopar nas revistas, nos libros, etcétera. E hai outro tipo de dietas que son as do omimifuncionismo, que é a dieta que fixo a túa veciña do quinto, que a ela lle funcionou, entón que vas a probar ti, porque seguramente tamén che vai funcionar. Por que as dietas non dan resultados? Pois sobre todo porque falta individualización. Nos facemos anamnese, temos en conta os gustos das persoas, as patoloxías tan importantes, as tolerancias, as alerxias, a actividade física, as necesidades reais, a motivación e o contexto que sempre nomeamos. Son ser aburridas e repetitivas. A dieta de estos, a dieta das canchofa, da piña, da luna, da mazá, da zona, a dieta disociada, incluso pouco saudables. Comer só un alimento en toda a semana, repetir unha outra vez. Logo son ser hipocalóricas, pero dunha forma moi exagerada. Ou poden utilizar batidos ou pastillas de certas empresas que todos coñecemos, que están relacionadas con
cousas bastante negativas para a saúde. Por que caemos sobre todo neste tipo de trampas de facer dietas? Pois sobre todo porque non temos expectativas realistas. Nunca mellor dito, do que imos conseguir. Vale. Se vedes á esquerda, creo que se ve, non? Normalmente queremos baixar moito de peso, moi rápido e en moi curto tempo. E normalmente sucede como os gráficos da dereita. A veces mantémonos, ás veces subimos, sobre todo en certas épocas, como no Nadal ou nas vacacións. Ás veces volvemos baixar. Entón, normalmente mellor se cun profesional. Logo, a cultura do esforzo, que tamén nomeei antes, non? Queremos que sexa rápido e esa 4 kilos nunha semana é unha bestialidade. 8 kilos nun mes é unha bestialidade, e xa non digo nada, 20 kilos en 30 días. Iso positivo non é para nada. Logo que, claro, fixámonos nos famosos, non? No antes, no, no despois. Esa ela lle funcionou, pois igual a min tamén. E tamén relacionado coa mimofuncionismo de antes. E as redes sociais, sobre todo na xente xoven. Temos obxectivos irreais. As redes sociais non son un escenario no que compararnos para valorar os nosos resultados. Realistas deberíamos ser outra vez, non? E logo, algo que me custa moito, moito, moito coas minhas pacientes é o de valorar o peso, o progreso, perdón, basándonos só no peso. O peso é máis do que di a báscula. O peso é a masa muscular, o peso é a auga, o peso é a masa grasa, a grasa visceral, son as vísceras, é o que comemos, é o que nos hidratamos. O peso non debería importarnos. Debería ser... Hai unha hidratación con Sandra en directo. Que pasou? Que Lovelace gastou aí puntos para a hidratación. Ah, vale. Continúa, continúa. Pois aquí podedes ver dúas mulleres que pesan o mesmo e a diferencia en canto grasa, non? Un 30%, outra un 13%, que debería ser un dos nosos obxectivos, baixar grasa, non peso. Non é chegar a un peso, é chegar a un estado, un cambio de hábitos. O peso non importa. E que sí que debería importarnos? Pois o aporte de macronutrientes, ou nutrientes en xeral, auga inserida, momento do día no que te pesas, que hai, pode haber moita diferenza, no, o ciclo menstrual, do que logo falará Pingando seguramente, o cortisol e a gananza muscular. Que pasa se ti faz unha dieta moi, moi baixa en hidratos? Pois seguramente baixarás auga, sobre todo. Porque o glucóseno almacénase tamén con agua, aí podedes ver as contas. Un gramo de glucóseno son 3 centímetros cúbicos de agua, por 500 gramos de glucóseno son 1.500, total, que acabas baixando 2 kilos, que a maioría é deshidratación. E ti estás toda contenta porque a báscula di que baixaches de peso, en realidade non. Logo, a auga inserida, que do que falaba antes, e o momento do día, aí vedes a diferencia que pode haber, por exemplo, na masa magra en canto a antes do almorzo ou despois do almorzo. A menstruación, unha vez máis, somos mulleres, as que somos mulleres, temos o ciclo menstrual, non é o mesmo según a parte do ciclo no que estemos. O cortisol, que influye moito, e a masa muscular, canta a maior masa muscular, vai ser sempre máis positivo. Entón, as dietas funcionan? Sí, funcionan. Se faz dieta, seguramente baixarás de peso, pero seguramente terás ansiedade, perderás masa muscular e iso fai que poñas en risco a túa saúde coa consiguiente o negativo que é a sarcopenia, a osteoporosis, desarranxos hormonais ou que o teu metabolismo funcione tipo mecheiro, que non vaya nin para atrás. Mal humor por o tema da grelina, non vos pasa que cando tedes fame poñedevos de mal humor, pois isto é algo físico. E logo o que pasa é que deixas a dieta, recuperas hábito, volves á vida normal e co consiguiente efecto rebote.
vivimos a dieta, cultura da dieta que é tan difícil de romper, ainda así, ainda que o facemos unha outra vez, buscamos resultados distintos facendo sempre o mesmo. Cada vez hai máis obesidade, pero seguimos co rollo da cultura da dieta, non? Do luns empezo de guardar aí as dietas o que teñen é que son períodos restringidos de tempo, teñen un principio, teñen un final, e parece que estamos aí aguantando respiración, ata que ao final, evidentemente, non podemos máis e volvemos a respirar, e volvemos ao mesmo. Baixar de peso non é o mesmo que o adelgazamento definitivo. Unha cousa, por todo o que falei antes, ti podes baixar de peso, pero iso non significa que o vayas a ter a longo prazo, que sería o importante. Iso pasa sobre todo cando se cambian hábitos. O adelgazamento é un proceso. O sea, sí que sona moi místico, pero o interesante é ir pouco a pouco, ir disfrutando dos pasos que si vas dando, e non pensar, non obsesionarse en pensar tanto no resultado, no, na báscula, no peso. E tamén hai que creelo, porque ás veces veñen a algunhas pacientes e dime, non, se eu xa sei toda a teoría e tal, pero non vou ser capaz, porque non teño motivación. Como vas ter motivación, o mellor, cun traballo, con fillos, con miles de cousas, coa industria, co ambiente obesoxénico que hai detrás, que non axuda. Entón, tanto se crees que podes como se crees que non podes, seguramente estarás no certo. Hai que, o ideal é non traballar dende a culpa, senón da responsabilidade, e logo pensar moito no entorno. Ás veces é mellor, se queres cambiar de hábitos, non dicilo para non sentirte tan xulgada, ou saber a quen contarlo, non? E pensar en ter unha alimentación adecuada, se o precisas cun profesional detrás. E a actitude que é tan importante. Eu sempre trato de falar sobre a gordofobia que está tan imperante. O mellor é que ti realmente non queres baixar de peso. É que estás un pouco presionado, non? Entón, sempre dende a aceptación, da compasión e da acción. Ser consciente de como eres e de aonde podes ou queres chegar. E por que unha dietista pode axudarte? Porque vai tratar de coñecerte e entender o teu caso, fará unha entrevista inicial, a anamnese, aprenderá a comer de forma nutritiva, saudável e deliciosa, dará ferramentas para que saibas actuar en situacións complicadas, festas de aniversario, eventos, boda, etc. E tratará por todos os medios de que non pases fame para evitar esa ansiedade e frustración. Un profesional sanitario é moi importante porque non vende produtos, eu vendo un servicio, non busca lucrarse da ignorancia, busca sobrevivir facendo o que sabe dende a consulta, non pretende saber máis do que lle corresponde, e se é necesario derivar ou complementar aos psicólogos que son tan importantes, preparadores físicos, fisios, etc. Nunca vai culpabilizar do teu estado de saúde, sempre vai traballar dende a empatía e o maior respeto e tratar de axudar, e non se e nunca, nunca prometerá resultados milagreiros, pero loitará ao teu lado para que alcances resultados. E xa está, moitas grazas e obrigada. Moitas pues gracias, nada, tedes por aí as redes de Sandra, e xa sabedes, se queredes contactar con Sandra e poñervos en mans dela, facedeo, porque como acabades de comprobar, é unha profesional enorme, da que podes confiar. Ten o selo de confianza de Valea Vermella, así que... Grazas. Pois nada, Sandra, moitísimas grazas por participar neste cóctel científico. Vémonos no seguinte. Beixiños. Abur. Moi ben, que tal estás vendo, Iria? A min pareceme super interesante todo isto, sí. Está Adrián que é VIP, non sei a que se refire. Ah, sí, porque por algunha razón sabedes que en Twitch podes nomear determinadas persoas que comentan no chat como VIP, como moderador, o papel que lle queiras dar.
E Adri, non sei por que, estabas en OVIP, unha persoa que nos segue dende o principio. Entón, comprobámoslo hoxe, evidentemente puxemos OVIP. Hai bastante xente aí que tamén o ten, que son xente que leva connosco dende o primeiro directo. Entón, nada, desculpas en todo caso, Adri, porque non claro, o tens dende hai tempo. VIP, claro que es, pero por eso claro, decía, que VIP, claro que sí. Ben, pois continuamos entón con este cóctel científico e agora imos falar cun amigo do directo que é Óscar Antón, que anda por aquí xa. Hola Óscar, que tal? Boa noite. Vale. Boa noite a Iria, boa noite a Javier e boa noite a xente que está no Twitch en directo e, bueno, un orgullo e baizón por estar aquí hoxe. A verdade é que vos sigo sempre que podo. Sabedes que ás veces me cadra con outros asuntos, entonces non podo seguilo en directo, pero como fago longos viaxes en carro, pois acompáñanme os vosos directos. Sí, por eso subimos todo e, ademais, estou comprobando que é moi útil, que hai moita xente que non sigue en iVoox porque foi como Óscar. Porque eu creo que vale, é moi escoitable tamén, eh? Creo que se pode información da imaxe, pero eu creo que se pode escoitar sin perderse o fío, polo menos, non? Sí, eu estou de acordo, sí. Ben, pois, Óscar, para que non o coñeza, é enxeñeiro técnico agrícola. Coido, Óscar, que nos vas falar hoxe sobre economía agraria e desenvolvemento, non? Sí, a verdade é que é un tema bastante complexo, entonces eu optei, estiven ya dando voltas a ver como facía e tal, e optei por, vou facer unha pequena perspectiva para que saibamos un pouco situarnos no que hai, sobre todo porque a diario escoito, vexo determinadas cuestións, tanto desde a perspectiva actual como da perspectiva histórica, que non contribúen a situar correctamente o mundo rural onde debería estar, sobre todo porque nos últimos anos sufriu un montón de mudanzas e eu creo que é importante tamén situarnos históricamente e facer un pequeniño percorrido e o mellor se cadra deixar a boca aberta para unha seguinte dose, para non meter moitas destas cousas xuntas, porque se cadra son farragosas. Vou intentar resumilo o máximo que poida e, sobre todo, facelo entendible. Perfecto. A día de hoxe, a agricultura galega é consecuencia de un devir ou dun procedimento histórico, dun proceder histórico que non é ni moito menos adaptable a outros estados europeos e a outros estándares europeos da mesma época. Eu, sempre que dou os cursos sobre agricultura, dígolles aos meus alumnos e alumnas que somos un pouco unha anomalía histórica pola forma na que se procede o desenvolvemento e pola forma na que estamos encontrándonos agora, non? Vou seguir un pequeno guión que teño, pero non volvo a compartir, simplemente para que eu poida guiarme. Perfecto. Simplemente darvos unhas pinceladiñas moi básicas, tampouco non quero saturar a audiencia con estatística. Direivos que Galiza ou Galicia ten 2,9 millóns de hectáreas en total, das cais aproximadamente o 65%, xa hoxe un pouco máis do 65% son superficie forestal, un 23% e pico son superficies de cultivo e prado, de outras superficies temos aproximadamente un 11%. Aquí sí que vou compartir un gráfico, se me permites, Javier, ou, sí, ou se me permites, Iria, porque quero que este dato estea, poidamos telo máis ou menos claro. É moi breve e é moi fácil de entender. Xa sei que todos odiades o Excel, pero eu quero recurrir a él. Védelo, non? Máis ou menos. Sí. Efectivamente, hai alguén que comenta por aí que case tocamos unha hectárea por habitante. Sí, señor, case tocamos unha hectárea por habitante. E se nos vamos a número de parcelas, tocamos a case 10 parcelas por habitante. Datos que ás veces faz. Bueno, vedes aquí un pouco a evolución histórica desde que teño datos.
sobre como vai nos últimos anos medrando un pouquiño a superficie forestal e como a superficie de cultivo e prado se mantén e incluso vai a menos. Este dato eu teño moitas dúbidas sobre el. Saqueino do INE, perdón, do IGE, do Instituto Galego de Estatística, e eu teño moitas dúbidas sobre el. Básicamente porque aquí non se nota, pero o IGE hasta o ano 2009, perdón, ata o ano 2012, incluía na superficie forestal unha subdivisión que a mí me parece importante, que é, por un lado, a superficie arborizada e, por outro lado, a superficie que non está arborizada e que tamén é superficie forestal, a superficie de matogueira e a superficie do que se chama pasto arbustivo, que, por alguna razón, non sei cal é, tampouco non quero aventurar, a Xunta deixou de considerala nas súas estatísticas por separado. Se vos ides por ali polo IGE, no dato do ano 2020 xa aparece superficie forestal, así, as mancheas e punto. Vedes que hai unha leve subida, aínda que eu intuo que a superficie forestal en realidade tuvo unha subida un poquichiño maior, sobre todo tendo en conta esa superficie que está abandonada, e a superficie de cultivo e prado, neste caso, está agrupada porque, por un lado, temos os cultivos que serían as terras onde se ara e se plantan cultivos e, por outro lado, están os prados. E aí tamén eu teño as miñas dúbidas á hora da metodoloxía de consideralas porque unha parte dese prado pode ser tranquilamente superficie abandonada. Bueno, desde un punto de vista histórico, xa podes deixar de compartir se queres, que ou podemos deixar de compartir, que non ten moita máis historia ou moito máis recorrido. Desde un punto de vista histórico, temos que dicir que Galicia ten un hábitat disperso, aínda que esta dispersión se viu incrementada pola forma na que se urbanizou o territorio nos últimos anos. Se botamos unha ollada ao mapa ou a foto, a ortofoto que fixeron os americanos nos anos 50, veremos que efectivamente existe un hábitat disperso, pero non está tan descontrolado, sobre todo alrededor das grandes vilas e alrededor das grandes vías de comunicación. Simplemente botarlle un ollo á foto do 58 dos americanos e ver como está a estrada de Ordes e como está hoxe, non? Galicia é herdeira dunha cousa que os historiadores agrarios lle chamaron sistema agrario tradicional, un sistema que probablemente teña a súa raíz máis atrás do século XIII e que se mantivo con poucas variacións hasta mediados do século XX, estos anos máis adiante do ano 1950. Neste sistema, o sistema agrario tradicional non contempla a división clásica cultivo-monte. Para o sistema agrario tradicional, e isto tuvo que contárnoslo un francés no ano 1979, nunha obra magnífica que se chama La Galice, Abel Bouguier, explicaba que a terra de labor e o monte formaban parte dun único proceso agrario no que o monte cumplía unha función e a terra agrícola, as agras, cumplían a outra. As agras eran as superficies onde se plantaban pois o trigo, as patacas, o centeo, o millo, e o monte era esa superficie onde se sacaba o estrume para o abonado, onde se botaba o gando a pacer ou onde se cavaba e se rozaba para deixar superficies un pouco libres e botar unha capa de cereais de inverno, que evidentemente o ser monte tiñan moito menos rendemento, pero que sí podían servir para completar a dieta dos animais. Temos que pensar que Galicia, ata mediados do século XX, probablemente tivese máis do 80% da poboación contida no hábitat rural, non? A poboación urbana era moi pequena. Este sistema manténse, como digo, ata alén do ano 1950 e é un sistema puramente de supervivencia. Este sistema baséase prácticamente todo na autosuficiencia, na obtención dos produtos do inmediato, e isto, claro, somete a xente a un ámbito puramente de supervivencia. Os insumos, o aporte de inputs que non son de orixe agraria, é inexistente ou moi reducido. E, ao mesmo tempo, o nivel de vida, pois podedes vos imaginar que, efectivamente, tiñamos un rural moi traballado e moi pouco abandonado, pero con un nivel de vida, francamente, peor se o consideramos cos estándares de hoxendía.
chegou aos anos 50 e o famoso desarrollismo franquista, e isto nos levou a unha emigración, a unha forte emigración cara á cidade, e isto trouxo como consecuencia, pois, por un lado, unha caída acusadísima da man de obra ocupada agraria, a quebra deste sistema agrario tradicional, que non foi lineal en algúns países, ou en algúnas zonas do país, perdón, produciuse, pois, como vos digo, nos anos 50, en outros, como pode ser en algúnas zonas dos Ancares, permaneceu ata prácticamente o ano 1980. Isto levou aparellado o abandono das terras de cultivo e tamén a caída do sistema agrario tradicional, no que un sistema agrario de traballo tradicional no que a xente era maiormente quen facía o traballo e a falta deses brazos para traballar, pues, levaron a que o mundo agrario tivese que optar por outras vías. Como consecuencia de todo isto, reduciuse fortemente a man de obra e, polo tanto, a xente ocupada no rural. Reduciuse tamén a superficie de cultivo e dedicada a un policultivo que era característico nese sistema agrario tradicional, reducíronse as áreas cultivadas e coidadas e, ao mesmo tempo, aumentou a presenza de insumos externos e unha lixeira mecanización que empeza, xa vos digo, na década dos anos 1950 e que vai medrando ata alcanzar o nivel que temos hoxendía. Ben, esta tendencia de recorte na man de obra e de despoboamento do rural mantense hasta máis alá dos anos 80 e, ademais, como característica que gravita un pouco encima de todo isto é a non reforma das estruturas fondiarias, as estruturas da propiedade. Isto ten traballos moi interesantes Edelmiro López Iglesias, profesor catedrático de Economía da Universidade de Santiago, no que se explica claramente como a estrutura agraria que non está liberada por esta quebra do sistema tradicional non pasa a mans das novas explotacións, senón que queda prácticamente en abandono. Ao mesmo tempo que acontece todo isto, acométese unha especialización gandeira, sobre todo na cabana de gando de leite, na cabana de vacas en muxidura, que sería basicamente coa introdución das frisonas. Hai xente que di que a vaca frisona, a vaca pinta, a vaca en branco e negro, chegou co plan Marshall e de feito viñeran un montón de vacas frisonas nun barco nos anos 60, entre elas chegaron ao porto de Vigo. Non? Bueno, isto levou a unha especialización láctea e tamén a unha mellora na mecanización e un incremento da mecanización levou a que nos anos 80 pois nalgúnas comarcas se producise pois unha elevadísima concentración da actividade gandeira e láctea. Por un lado temos esa especialización ou esa concentración de explotacións no tema lácteo e por outro lado temos que ese territorio liberado do que falábamos antes non estaba pasando a esas explotacións. Isto trouxo como consecuencia que as explotacións agrarias galegas, en concreto as explotacións leiteiras, que eran un pouco as que estaban acometendo o maior grado de especialización, levasen un pouco a batuta cara a sistemas de producción e de alimentación moi intensivos. E digo, lévano, pero non é todo cousa deles. En realidade, hai un sistema que os está empurrando. Por un lado, non teñen superficie, ou por unha banda, non teñen esa superficie que lles pode fornecer de alimentos para o gando, e por outro lado, tampouco non hai un apoio moi decidido por parte da administración en reformar esas estruturas e darlles outra forma de producir ese leite. Consecuencia, as explotacións vanse concentrando. En 1990 ou 1989 temos 985.000 vacas e na día de hoxe andamos máis ou menos na mesma cantidade, algunha menos hai, creo que no momento actual debe haber unhas 860.000, pero a cantidade de leite que producimos é hoxe un pouco maior do que era en 1989. E ademais, como dato tamén, vos digo que no ano 1990, tiñamos en Galicia unhas 65.000 explotacións gandeiras e na actualidade quedan escasamente 20.000
Sin embargo, digamos que as que quedan hoxe producen, teñen máis do doble de animais e producen casi tres veces máis cantidade do que producían daquela. Evidentemente, isto trae unha serie de problemas. Primeiro, estas explotacións gandeiras se están concentrando nunha parte do territorio e, por outro lado, ese territorio que queda liberado non estaba pasando a mans destas explotacións e quedou prácticamente no abandono. Por outro lado, ao faltar territorio, as explotacións intensifícanse, co cal temos unha grande cantidade de gasto por unidade productiva, ao mesmo tempo cae a cantidade de man de obra ocupada agraria, co cal cada ocupado ten que ocuparse de máis animais, pero tamén aumenta a renda por ocupado, lóxicamente, aumenta tamén a superficie en monocultivo e se xeran elevadísimas, xa digo elevadísimas na actualidade, dependencias de insumos externos. Hai que ter en conta que o esforzo investidor para mellorar a gandería galega nos últimos 30 anos puido supoñer aproximadamente un, con respecto ao esforzo investidor da, do conxunto da agricultura española, pois máis do doble dese esforzo investidor que tivo a agricultura española, puidémolo registrar sobre todo na gandería galega. Evidentemente, isto levou aparellado tamén un grande endebedamento e a nivel económico estamos un pouco sufrindo hoxendía esas consecuencias. Cada vez que o incremento de gasto enerxético, o incremento do custo enerxético e o incremento do custo aparellado de insumos, como poden ser os concentrados para alimentación, os abonados e demais, evidentemente, estannos levando a unha cantidade de gasto que algunhas explotacións sitúanas no limiar da rendibilidade. Uh-huh. Hai xente que nos di moitas veces os técnicos que... Temos que ir rematando, Óscar, sí, disculpa. Sí, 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 por favor, que deixámolo aquí cando que irades tal. Xa sabía eu que o tema se me iba un poquinho. Deixo vos aberto para cando que irades tal. Un pouco como conclusión, decirvos que sí, cando os que escoitamos a xente falar sobre o tema dos custos, ten evidentemente esta explicación e consecuencia histórica. No sé si queréis responder ese par de preguntas que había por ahí. Antes de sí, comentaba Darío que, pero ¿por qué se vuelve más dependiente de las ayudas si todo se optimizó de cara a grandes explotaciones? Que no debería ser al revés. Porque los custos que se asumen son mucho más elevados. Perdóname que no envía la pregunta porque tenía el guión de antes. Porque se asumen muchos más custos, pero tamén se asume unha dependencia maior de insumos externos, eso leva aparellado moito máis gasto por unidade producida e a marxe que queda libre por cada unidade que se produce é moito menor e, polo tanto, as axudas son necesarias. Por outro lado, as axudas non están orientadas a suplir rentas, as axudas están orientadas a extensificar a produción. Se queredes, outro día vos conto un pouco de que vai todo isto. Sí. Nada, un segundo solo. Si entendín ben, claro, no modelo tradicional, ti tiñas unha terra que cultivabas e que te empregabas tamén, en parte, para darte de comer a ese gando, ¿no? Claro. Pero claro, agora estás, por exemplo, vou dicir unha cousa que igual non é así, pero como que estás mercando, imagínate, con cartos, ¿no? O alimento de ese gando. Correcto, porque sentido, non tens a superficie suficiente para producilo. Claro, e nese sentido, de alguna maneira, estás facendo, tens que reinvertir parte do que gañas. Efectivamente. En digamos que esa roda siga xirando, ¿no? Cando antes na agricultura tradicional isto non era así. Correcto. E isto, ¿no? Cando falas de insumos externos. Correcto. Eu cando falo de insumos externos falo de todos aqueles gastos que a explotación asume, claro, pero que veñen, non proceden da propia explotación, veñen do exterior, digamos, veñendo de fora da explotación e mesmo ás veces de partes moi alonxadas. Caso dos concentrados que dependen da soia que vende Latinoamérica ou de trigo que vende Centro Europa, etcétera. Vale, creo que estaba precisamente de Darío, iba a comentar isto mesmo que acabo de comentar eu, pero creo que podemos dar por contestada, ¿no, Darío? É un bo resumo. Sí, bueno, entendo que sí, ¿no? Puso A. Sí. Vale, pues nada, pues moitísimas grazas, Óscar, por pasarte por este cóctel científico. Vémonos no seguinte. Grazas a vos, Beizón, e grazas, un placer compartilo con todos vos, claro. Muy ben. Boa noite. Ata a seguinte. Boa noite. Moi ben. Estupendo.
Vale, pois quedannos dúas, non, Iria? Wow, vamos... Timing perfecto, decía antes Bea, eu creo que sí, que creo que Bea o decía por lo de hidratación. Sí, de feito gastou aí dúas veces Lovelace, así que... Sí. E precisamente hoxe que se me esqueza a botella de auga. Vaya. Sandra, o seu outro running gag, aparte de comer froita, e hidratadevos. Claro. Vale, pois agora imos tamén coa seguinte convidada, que é Laura Veiga, que tamén repite con Balea Vermella. Hola. Hola, ¿qué tal? Hola, Laura, ¿qué tal? Eu encantada de estar aquí sempre. Para nós é un placer volver contar contigo. E ademais, neste cóctel científico que agardamos que se repita en varias ocasións. Bueno, eu non teño cliffhanger, pero antes escoitando a Sandra, sí que teño como bastante relacionado cos antollos e co ciclo, así que eu deixo tamén. Ah, genial. Vale, interésame. Vale, pois pues, para que non a coñeza, que creo que non quedará xa ninguén que non a coñeza a Laura, pero decir que Laura Veiga é xornalista, a directora, bueno, a creadora do proxecto Pingando, que fai divulgación sobre o ciclo menstrual. Sempre o digo, porque sempre me preguntan, pero non somos familia. Temos métodos en común, pero a xenética non é unha dela. É que unha cousa graciosa da tempada pasada de Balea Vermella é que estivemos... Bueno, isto faino Iria Veiga. Estivemos con Laura Veiga. Estivemos con Dosi Veiga. Todos os... Estamos aquí aos primos e primas de Iria. Aquí hai moitísimo nepotismo, como podes comprobar. Totalmente. Sí, sí. Aparte que non é un pelido tampouco tan frecuente como para que se repita tanto. Efectivamente. Pero sí, sí que curioso. Ben, di Óscar por aí que a optimización non foi tal, que non é dado explicarlo en 10 minutos, efectivamente non, parte do reto era o dos 10 minutos, pero tamén porque o dos 10 minutos nos deixa como un pouco con bo sabor de boca para a seguinte, non? Sen dúbida. Ben, pois, un cóctel de Veigas, di Bea. Pareceme super boa idea que constantemente... Aquí di Lovelace tamén que moi clara explicación de Óscar, que tedes que traela outra vez esa idea. Vale. Sen dúbida. Isto esperamos que se repita, se vos gustou este cóctel científico. Sí. A idea é repetilo. Así que, nada, hoxe Laura vai nos falar dun tema que creo que está candente, que é a relación entre a vacina da COVID-19 e o ciclo menstrual, que se está falando moito últimamente, non? Nos medios. Sí. Bueno, primeiro que nada, iso que son xornalista e non son inmunóloga, entón non me fagades preguntas moi complicadas. Que do tema controlo o xustiño. realmente isto non é nada novo porque xa hai a sospeita de que as vacinas como a da gripe ou a do virus do papiloma humano tamén producen cambios no ciclo menstrual. Entón, aí a cousa está en saberse polos componentes que se utilizan ou pola relación que hai co sistema inmune. A cousa realmente é que se sospeita, porque igual que non se estuda coas vacinas da COVID, pois tampouco se estuda con estas. Aquí fago un disclaimer porque vou estar falando de mulleres cis, porque se nin sequera se estuda o ciclo menstrual, pois xa non pensemos en persoas que menstruan que non son mulleres cis. bueno, logo que os efectos secundarios, porque tampouco quero estar aquí falando e que a xente diga, pois non me vacino, os efectos secundarios son leves, son pasaxeiros, hai que vacinarse, e todo iso, que ao final o problema... Non é tanto que os teñamos, senón que como non son graves, eso afecta a unha parte da poboación, pois acaban banalizándose. E que cando vas a vacinar, estaría ben que alguén che dixera, oes, mira, pois igual, na próximo ciclo, tens algunha alteración ou non. Non sei, se me ocurre, vamos. Sí. Estaría ben, pero non pasa. Entón, bueno, en 10 minutos vou intentar contar como se relaciona o sistema inmune co ciclo menstrual e logo como se está estudando en España.
Entón, vou facer unha labor de resume bastante grande. Se falo moi rápido, se non entendedes algo, pois me cortades. Se me paso de tempo, tamén me cortades. Iso, xa ves que somos implacables, eh? Cortamos o pobre Óscar, cortámolo no momento máis interesante. Pero aquí, vale, vou intentar ir rápido, entón. Se resumimos moito, os estróxenos o que fan é aumentar a vixilancia inmunolóxica e a proxesterona baixa. Entón, digamos, dende o primeiro día de sangrado até ovulación estaríamos altos en estróxenos e dende a ovulación até o seguinte día de sangrado estaríamos altos en proxesterona. De feito, esta é unha das hipóteses de por que as mulleres vivimos máis anos que os homes, que temos máis cantidade de estróxenos, entón a nosa longevidade é maior, pero tamén de por que temos máis enfermidades autoimunes. Porque moito moi mal, pouco pois tamén moi mal. A cuestión é que a hipótese máis aceptada, porque tampouco se sabe moito, de por que a proxesterona baixa a inmunidade é para permitir a implantación do embrión cando se produce embarazo, porque realmente pois é un corpo extraño que se está implantando aí e senón as células inmunolóxicas acabarían atacando. Entón, como outro lado da moeda é que o noso corpo sempre vai primar a súa supervivencia por enriba da fertilidade. Entón, no momento no que temos unha infección, pois o noso corpo vai estar ocupado en resolver isto e vai cancelar o ciclo menstrual, porque vai dicir este non é o momento, non podemos cunha vida, pois non vamos a atender dúas. Entón, é como que quedamos estériles temporalmente. Sí que é certo que a pesar de que hai esta relación máis tan estreita, o estrés psicolóxico tamén pode alterar e suprimir o noso ciclo menstrual, pois polo mesmo. Porque se nos está atacando un león, pois igual non é o momento de coidar de outra vida. Entón, por isto, moitísimas persoas durante o confinamento pois viron estas alteracións. E creo que é importante ter en conta que o tema da vacina, aínda que sabemos que hai que vacinarse, a moitas persoas causalles moito estrés e que isto pode afectar moitísimo. E inclusive que os efectos secundarios que se saben como a febre ou a dor de cabeza, se nos tomamos un medicamento para suprimir iso, pode ser o medicamento que altere o ciclo menstrual. Entón, hai moitas variables, pero claro, a cuestión é non dar todas estas variables por feito, senón estudar se pode ser a vacina ou pode ser todo o contexto que hai arredor. E sobre todo eu creo que isto está moi relacionado pois isto, coas mulleres cis, porque todo o que nos ocorre ás mulleres cis adoita ser psicolóxico, según algunhas persoas. Entón, eu creo que aí está un pouco o problema. E logo en España, a Agencia Española de Medicamentos e Productos Sanitarios, o último comunicado que fixo foi que non hai establecida unha relación causal entre as alteracións menstruais que se notificaron, porque isto tamén é importante que non todas se notifican, e as vacinas da COVID, pero que se está estudando. E o problema é que nese comunicado non din que eso se fai referencia a isto no séptimo informe de farmacovigilancia, que xa é como un pouco tarde, e que ademais non tiveron en conta os efectos no ciclo menstrual até a fase 4, cando a poboación xa estaba a ser inmunizada. Entón, volvemos ao mesmo. É algo que non se ten en conta. En España, onde eu sei, hai un único estudo que se chama o Proxecto EVA, que está feito pola Universidade de Granada en colaboración co Hospital Universitario. Sí que a nivel europeo hai algún máis, pero tamén comenzaron hai uns meses, están todos en estado preliminar. Cando realmente se pensamos cando se comenzaron a producir as vacinas, pois é un pouco tarde comenzar a ter en conta isto agora mesmo. Este estudo, o Proxecto EVA, ten tres ramas. Un cuestionario online que poden ser calquera persoa que menstrue, unha segunda parte que se fai un seguimento dun ano sobre o ciclo menstrual antes, durante e despois da vacina a unhas 100 mulleres, e logo unha terceira parte
que collen unha porcentaxe desas 100 mulleres e aparte se lles fai análises de sangue para intentar estudar o mecanismo biolóxico que pode haber detrás disto. E os datos que eu coñezo, que obviamente pois non son comparáveis, pero para que nos fagamos unha idea, os resultados preliminares do cuestionario deste estudo son que de 14.000 mulleres, o 70% manifestaron efectos secundarios, é dicir, unha porcentaxe bastante elevada. Pero os datos que manexa a Asociación Española de, bueno, Axencia Española de Medicamentos e Productos Sanitarios é que os efectos secundarios se deron en 29 casos por cada millón de doses administradas. Entón, eu creo que, ou supoño que o resultado final, cando isto se estude máis adiante, será unha cifra intermedia entre 70 de cada 100 e 29 de cada millón. É que os datos son bastante dispares. Sí, sí. Claro, a ver, así a priori, o que dá a impresión é que posiblemente non se notifique. No, o sea, a xente non estaba... Claro. E despois eu creo, e vou facer aquí un... Non teño datos para afirmar isto, pero parece que pode ser, ¿no? Nun momento no que era super difícil conseguir unha cita co teu médico de cabeceira, dubido moito que a xente estivera pendiente de notificar un efecto secundario como unha alteración menstrual, salvo que fose algo realmente moi alarmante, ¿no? E o que estaba comentando a xente en redes era basicamente pues, retrasos ou sangrados máis abundantes do normal. Entón, eu creo que tamén había unha dificultade estructural para notificar este tipo de efectos secundarios. Efectivamente. E ademais, eu creo que influe moito o que comentabas antes, que cando che poñen a vacina non che din que che pode pasar. Entón, claro. Igual, podes non asocialo a iso. Igual claro, e sobre todo, que sí que moitas veces se notificaba vía web, pero hai que contar as persoas que non teñen acceso a iso, obviamente, e logo as persoas que descoñecían a web, porque polo menos eu entereime de que había unha web para notificar efectos secundarios creo que pouco antes de que me puxeran a primeira dose, entón tampouco considero que se fixese unha boa comunicación dende aí. Me parece importante que os efectos secundarios coinciden tanto nos datos que ten o cuestionario como os que ten a Axencia Española. E todos eran, pois, o que comentabas ti, sangrado intermenstrual, sangrado menstrual intenso, ausencia de menstruar, de menstruación, e maior presencia de dor menstrual e de coágulos. E realmente todos estes están moi relacionados. É dicir, non teñen unha base tan hormonal, digamos, senón a efectos, digamos, de se o noso corpo decide que é un bon momento para quedar embarazadas ou non. Porque, por exemplo, cando temos un sangrado abundante é porque o endometrio foi se engrosando. E isto tamén está relacionado con ciclos máis longos. E claro, desprenderse todo ese endometrio o que provoca é un sangrado moi abundante que se relaciona moitísimo coa dor menstrual e cos coágulos. Entón, realmente son síntomas que están moi asociados coa percepción que ten o noso corpo de se un bon momento ou non. Por exemplo, no caso da ausencia de menstruación, realmente o que pasaría é que o noso corpo decide como reiniciar o ciclo. Dicir, pois isto que fixemos ata agora, pois non vale para moito, así que imos seguir para adiante. Cando hai un sangrado intermenstrual, pois o que fai é basicamente tiralo todo a basura e volver a empezar. Hasta aquí, creo que non me enrollei moito. Non, en absoluto. Quedou perfecto. Me xorde así de entrada, que seguramente tamén habería que estudar os diferentes tipos de vacina, ¿no? Porque estamos falando de dúas vacinas que son moi diferentes entre sí, en canto ao mecanismo de acción. Posiblemente tamén os efectos secundarios que produzan poderían non ser os mesmos, ¿no? Ou non na mesma medida, porque unhas eran vacinas ARN, outras eran vacinas convencionais de... Claro, é que agora mesmo, como nin sequera se estudou a vacina en xeral, pois tampouco se estudou se un mecanismo concreto servía. No cuestionario este sí que eu entrei para ver como era e sí que aparece desglosado
aparece desglosado por empresa farmacéutica. Entón, eu creo que cando saian os resultados definitivos, porque estes serán os preliminares, pois xa contarán un pouco con máis de datos sobre isto. Ti estarás aquí para contárnoslo, en Vale a Verme. Sí, porque xa vedes que é un seguimento dun ano, así que de aquí en un ano, pois nos volvemos a ver. Genial. Ben, Laura, pois moitísimas grazas. Tamén un timing perfecto, eh? Moitísimas grazas a vos por convidarme. Veña, ata loguiño, ata a próxima. Chao. Ben, pois nada, habrá que tomarlle a ringadeira, non, Iria? Sí, non? Ben, pois agora, como último, para rematar este cóctel científico, contamos con Xavi, de Astro Xavi, que ímolo saudar xa. Hola. Hola, Xavi, que tal? Moi boas noites. Moi boas. Ben, pois benvido a Vale a Vermella, moitísimas grazas por estar esta noite connosco, moitísimas grazas tamén por estar aí esperando no backstage, que sabemos que xa levas bastante tempo e que che tocou ser o último, pero aí estivo Xavi aguantando. Que va, non foi aguantar, que aprendín un pouco de todo, que iso sempre se agradece, a verdade. De aquí lo fleis que chamándose Astro Xavi ten que molar. Pois sí. A verdade é que cando pensei o nome non pensei que fose ter trascendencia, e agora ás veces cando algún amigo ou coñecido me se refire a mí por Astro Xavi me dá un pouco de vergoña, pero bueno, Xavi, bueno, hai xente que creo que non sabe que me coñecen de aí, non sei, creo que non sabe que me chamo Iria, así que moito cuidado cando escollo os nomes. Ti puxeches o nome polo menos. Sí, sí, eso da unha pista. Bueno, non vos creades, porque aínda hai xente que ás veces me chama Xavi con V, ¿no? Que eu non bueno. Digo, eu non digo nada, pero... Vale, pois Xavi, como sabedes, ten unha canle en YouTube que se chama Astro Xavi. Ele é matemático e vai nos falar hoxe sobre o proxecto de Real Decreto de Aforro, Eficiencia Enerxética e Reducción da Contaminación Luminosa, e por que é necesario que salvemos a noite, que é un cancelo que se está utilizando en Twitter, non, Xavi? Para sí. Protestar un pouco contra isto. Sí, é un pequeno movemento, digamos, de resposta que fixemos especialmente desde a agrupación IU, o todo este do proxecto Real Decreto, digamos, as súas notas, as súas alegacións, digamos que comezaron con Salva Bará, que, bueno, quen que ir a profundizar sobre contaminación luminosa, recoméndolle o voso directo, que tedes con él, porque é magnífico e desde logo é o que máis sabe no país sobre o tema. E de Martín Pauli, da agrupación a mí, da agrupación IO, gran amigo meu, que vamos, está a desempeñar tamén unha labor incrible no referente á defensa do ceo nocturno na Galiza. Fai bastante falta. Dous auténticos cracks nisto. Sí, sí. Hai que recoñecer o traballo, levan moitísimos anos. É impresionante o traballo que fan. Sí. No, desde logo que, bueno, eu mesmo non me enterado do proxecto Real Decreto se non fose por eles, porque é algo que, bueno, como imos a comentar agora, ademais de ser unha salvaxada bastante ben acochada, porque se non houbera xente aí que está vixiando o ceo nocturno, nunca mellor dito, pois non, vamos, é algo que se tería aprobado sen a máis mínima réplica. Bueno, isto como todo, non? Como moitos outros decretos e leis, que o tema este da transparencia da cidadanía está moi ben, o de todo mundo pode ver e alegar, pero bueno, tamén eu creo que se utiliza ás veces un pouco con trampa, con todo isto dos eólicos, de bueno, eu propoño 600 plans de eólicos, se vos parece mal, pois alegade algo contra cada un deles, ¿no? Sí, claro. Esto está moi ben, pero bueno, ten as súas trampas. Totalmente. Ben, pois cando queiras, podes comezar. Vale. Vale, comezarei a ver se me dá tempo, que eu sempre me enrollo. Bueno, como é o último, podemos ter un pouco máis de manga ancha, entón...
Bueno, intentaré apurar. Pero sí, sí, sí. Vale, ti cortame sen vergoña. Bueno, antes de falar do proxecto de Real Decreto, que, bueno, algúns, bueno, xa viríades o vídeo que fixen ao respecto, tampouco quero como incidir moito nel, porque xa falei bastante nese vídeo, gustaríame un pouco motivar esa réplica, esas alegacións a este proxecto, falando do que é a contaminación luminosa, que é algo que sabemos, pero a medias, ¿no? Polo xeral, ou existe bastante descoñecemento sobre ata que punto son graves as súas consecuencias. E logo, pois, un pouco vamos a ir destripando ese documento e vemos por que é, pois, unha auténtica bomba ambiental. Bueno, a contaminación luminosa, que é eso, ¿no?, de que a luz contamina, en plan, eso non son causados gases das fábricas. Bueno, pois, contaminación luminosa é un termo que empregamos para falar sobre os efectos negativos, sobre os efectos adversos que ten a luz artificial, ou máis concretamente, o exceso de luz artificial. E cales son estes efectos? Bueno, o primeiro que se nos pode vir á cabeza, que se nos pode vir á cabeza a todos, ¿no?, é que nos impide ver as estrelas, especialmente desde a cidade. Só podemos ver dúas ou tres estrelas, as máis brillantes, cando poderíamos, se se iluminase ben, ver tranquilamente 700, vale? É dicir, que é un patrimonio inmaterial, pero universal, que estamos a perder, ¿no? E por que ocorre isto? Bueno, hai, digamos, dous tipos de contaminación luminosa. Por unha banda, temos as fontes de luz directas que inciden sobre nós e que nos deslumbran, pechándonos a pupila, ¿no? De esa maneira, pois, non podemos ver as fontes de luz máis febles, como é o caso precisamente das estrelas, da Vía Láctea, etc. Logo, hai outro tipo de contaminación luminosa que me atrevería a dicir que é a máis grave, como imos ver, que é aquela que se desvía, que se perde hacia o ceo e que se reflexa neste, ¿no? Aí, cando estamos, por exemplo, no monte de noite, miramos, bueno, podemos identificar perfectamente onde hai núcleos urbanos porque podemos ver unha cúpula, unha bóveda de alaranxada, ¿no?, que é contaminación luminosa. Isto, como digo, ten un gran efecto negativo que non podemos disfrutar do ceo en toda a súa fermosura, pero tamén ten unha serie de efectos negativos a nivel medioambiental e a nivel de saúde pública, vale? Dicir, isto non é algo que nos afecta só aos frikis, aos amantes da astronomía, senón que nos afecta a todos, e cando me refiro a todos, me refiro aos seres vivos, en xeral, non só aos humanos. Aos humanos nos afecta negativamente a saúde porque... Bueno, por que nos pode afectar, ¿no?, se a luz está composta por partículas como fotóns, que son de moi baixa enerxía, ¿no? Pois nos afecta porque levamos millóns de anos evolucionando vinculados a algo que non podemos cambiar, como é o movemento de rotación terrestre, aos ciclos de día e noite, ¿no? E temos unha serie de mecanismos baseados neste ciclo de día e noite que conforman un completo reloxo biolóxico, o que chamamos ritmos circadianos. Seguindo este ciclo de día e noite, segreganse sustancias como, por exemplo, a melatonina. A melatonina é unha hormona que se segrega cando diminúe a luz ambiental, é dicir, cando se fai de noite, e que nos produce sono. Se nos expoñemos a luz artificial de noite, ven chegando a casa sendo deslumbradas e deslumbrados por farois, ou ven simplemente porque non pechamos completamente as fiestras e toda esa luz parásita entra pola ventá, pois esa melatonina tardase moito en segregar. E dormimos peor ou directamente non dormimos. Isto, ademais, afecta tamén a outro tipo de... Bueno, estáse vendo con estudos bastante recentes das últimas décadas en que tamén é un factor de risco esta disrupción dos ritmos circadianos en tanto a outros trastornos, non só do sono ou da fatiga, senón tamén de estrés, de obesidade, de depresión, de diabetes, bueno, un cristo. E isto non só nos afecta a nós, vale? De feito, a nós sería a que menos nos afecta porque somos unha especie diurna. Pero hai que ter en conta que a grande parte das especies animais, dos seres vivos, son nocturnos. É dicir, a súa vida, digamos, a levan a cabo durante a noite, ¿no? E realmente o impacto que ten este exceso de luz artificial pola noite en determinadas especies de seres vivos é directamente, como digo, devastador, é unha bomba ambiental. Hai millóns de tartarugas que acaban de nacer e que morren, porque millóns de tartarugas me refiro ao ano,
que morren porque se perden, porque confunden as fontes de luz das cidades co brillo natural do mar. Entón non van cara ao mar, van cara á terra. Tamén influe, bueno, non vos cando ides pola cidade, vos cando ides pola beira rúa, seguro que atopades habitualmente pois cadáveres de paxaros mortos. Eses paxaros non morren por ciencia infusa, senón que son deslumbrados polas luces dos edificios, dos escaparates, e chocan contra eles, e logo caen a beira rúa. E como isto moitas outras especies, tamén dificulta a reproducción de vagalumes, canto fai que non vedes un vagalume, por exemplo, de corais, bueno, estáse tamén a estudar o efecto que pode ter en diferentes especies polinizadoras, ¿no? E como digo, pues bueno, esto ten pues unha serie de efectos que nos afecta a todos e que debemos de pouco a pouco pues ir mellorando. E vos diredes, bueno, pues tan mal está o asunto que as administracións estarán facendo algo para reducir esta contaminación luminosa ou polo menos para facer que non empeore, ¿no? Pues bueno, unha vez máis a realidade supera a ficción. O que nos atopamos é que recentemente saiu un proxecto de reforma do Real Decreto 1890-2008, que era un Real Decreto que leva vixente xa varios anos, que regula a iluminación en todo o Estado español. Este proxecto de Real Decreto, que como ben dixo Javi o título, pois pretende reducir a contaminación luminosa e o aforro enerxético. Cando exploramos, cando imos analizando, vemos que o que fai é todo o contrario, impulsa unha serie de medidas que son unha auténtica calamidade e que van a incrementar dun xeito sen precedentes a superficie iluminada en todo o Estado español, ¿no? Entón, bueno, eu vos a compartir pantalla para ir vos ensinando un pouco que tolemias podemos atopar nel. Compartir pantalla. Vamos a ver, voy a compartir toda... Aquí, vale, ya está. Vale. Bueno, vedes a miña pantalla, ¿no? Sí. Vale. Bueno, o primeiro que podemos atopar neste proxecto del recreto, que é extremadamente denso, é que a través das súas 88 páxinas non fala en ningún momento de regular as emisións de luz globais, ¿vale? Fala en todo momento de fontes de luz individuais, o cal xa carece de sentido se pretendemos reducir a contaminación luminosa, porque se temos 4 farolas que contaminan moito lumínicamente porque son moi bellas e as sustituímos por 200 farois LEDs que son moi eficientes, pero poñemos 200 no canto de 4, pois estamos contaminando moitísimo. Claro. Pero, bueno, técnicamente, segundo este Real Decreto de 88 páxinas, que se quixese podía especificar en algún lado, pois non hai ningún problema, ¿no? Logo, outra cousa que nos atopamos, a primeira trampa como tal, é que este Real Decreto de reducción de contaminación luminosa só se aplica a instalacións de máis de 100 vatios de potencia. Cando agora, todo isto do auxe das luces LED que se nos prometía, digamos, como o gran avance en reducción de consumo e demais, sí que é certo que consumen moito menos que lámpadas de vapor de sodio, pero isto ten un dobre fío, é que precisamente hai moitas instalacións de luces LED, de luz LED branco, que ademais que é do que máis que contamina, que como consume moi pouco, queda fora desta regulación, porque consume menos de 100 vatios. Incluso fontes de luz máis antigas, unha farola pode consumir perfectamente 40 ou 50 vatios, vale? Logo, outra cousa é que pretendendo supostamente reducir a contaminación luminosa, o que deberías de poñer é límites máximos. E o que nos atopamos constantemente son límites mínimos. Aquí, por exemplo, o que nos dio o Real Decreto é que ninguna fonte de luz pode diminuir o seu fluxo de luz nominal por embaixo do 20%. Bueno, aquí pon unha excepción para quedar ben, que é que podes apagalo ou podes diminuir ese fluxo por menos do 20%, se pos un sensor de movimento para que cando pase a xente, bueno, eu non coñezo ningún concello onde o alcalde este disposto a poñer sensores en todos os farois para que se vayan iluminando segundo pase a xente, ¿no? Entón, cal é o problema desto? Que iluminar ben pasa tamén ás veces por non iluminar cando non é necesario. É dicir,
está moi ben iluminar as rúas para que, pois, ainda que sexa para que non te comas unha fochanca no chan, no? Por exemplo, un parque, as afueras dunha cidade, as dúas da madrugada, non hai ningún motivo para alumealo. Dicir, bueno, é que eu teño un horario que vou a correr ás 3 da madrugada. Bueno, pois levas unha linterna, non? Dicir, igual que se temos frío no inverno, pois nos abrigamos, pois non podemos pretender que nos iluminen ata o pico sacro, só porque o mellor nos dá con ir co coche ata o pico sacro a pasear ás 4 da madrugada un día, vale? Dicir, hai que iluminar ben, pero hai zonas, hai parques polos que non pasa ninguén de noite onde non é preciso. De feito, hai unha iniciativa moi guai das Vilas Estrelas Francesas que o que fan é apagar todo o seu alumeado a certas horas. Por exemplo, entre as 3 e as 6 da madrugada, non? Cousas así, non? Uh-huh. Que aquí poderíamos comenzar a aplicar. Logo, en canto aos límites máximos, todos son excepcións, ¿no? Aquí, por exemplo, hai algunhas que son directamente hilarantes, como esta, que di que as limitacións máximas de potencia están excluídas aquelas, creo que era esta de aquí, sí, que as limitacións máximas de potencia se excluen todas aquelas orientadas a festas e ao Nadal, ¿no? Se a súa duración de funcionamento é inferior a 100 horas, eso da igual, porque se contaminas durante 15 días, pois estás contaminando durante 15 días, non é como, bueno, podes queimar todos os neumáticos que queiras, mentras que non te pases de 100 horas ao ano, non? Pois nos parece bastante absurdo. E esta, o que sinalaba antes, nos permite directamente, se queremos, poñer focos iluminados cara ao ceo, dirixidos cara ao ceo, con motivo navideño, ¿no? Es decir, esta parte parece que ha redactado Abel Caballero directamente, porque non ten ningún tipo de sentido. Máis excepcións aos niveis máximos por motivos de seguridade cidadá ou interés público. Bueno, interés público que é interés público, ¿no? Es decir, interés público pues puede ser una feira, puede ser, bueno, alcalde de turno, gobierno local de turno puede meter dentro de interés público o que lle pete un poco, ¿no? Seguridad ciudadana es una de esas cosas que se utiliza moito con todo esto de iluminación, desde mi punto de vista populista, no desde mi punto de vista, sino ya objetivo, pseudocientífico, porque non existe ningún tipo de evidencia científica de que a luz escorrente os delitos, vale, nin que reduza a criminalidade. É dicir, nun centro dunha cidade perfectamente transitado, por aumentar a luz non vas a diminuir para nada. E sobre isto, como digo, hai bastantes estudos que o que ven é precisamente o contrario, é dicir, que non ten nada que ver. Que de feito falou bastante Salva Varano directo sobre iso, entón xa non profundizo. Pero bueno, é desas cousas, non, que son bastante culturais, de que eu recoñezo que se eu vou por unha rúa escura, pois me cago de medo, mellor. Pero unha cousa é a percepción de seguridade e outra moi diferente é realmente o risco real, non? De que te pase algo. Tampouco estou dicindo que, as rúas de tránsito teñan que estar apagadas. Pódense iluminar perfectamente, pero moitas veces se aumenta a iluminación mediante este pretexto, cando antes xa se veía perfectamente e cando, como digo, non incide no nivel de criminalidade. Os niveis máximos están directamente sobredimensionados. Aquí podemos ver, por exemplo, que as pantallas estas publicitarias dos edificios e demais teñen un límite máximo de 500 candelas por metro cadrado. Bueno, isto é unha auténtica barbaridade, porque, bueno, o vosso móvil ou o vosso ordenador, se estades con el agora, se poñedes o brillo do ordenador ao máximo, estará aproximadamente nunhas 200 candelas por metro cadrado. Pois, segundo este Real Decreto, podes poñer unha pantalla de 10 metros cadrados co nivel de brillo que ten a pantalla do vosso móvil ao máximo, ¿no? Pois para que vos fagades unha idea da loucura que é. Totalmente unha idea. E logo, a que me parece a min xa, das máis aberrantes, non a máis aberrante, que o alumeado obrigatorio de todas as glorietas do Estado, vale? É dicir, que
queren poñer que todas as rotondas estén alumeadas. E non só iso, non se quedan niso, senón que tamén, como teño aí seleccionado, todas as súas saídas ata unha distancia mínima de 200 metros. Bueno, é o país das rotondas, non? É dicir, que xa nos podemos imaginar o crime medioambiental e contra a humanidade e todo que pode supoñer iluminar todas as rotondas da Galiza. É dicir, non nos conformamos con incrementar unha burrada o nivel de contaminación das cidades, que chega ata o Courel e ata os Ancares e ata a Veiga, senón que tamén queremos encher todos eses pequenos bloques de ceo escuro que nos quedan de máis focos de luz, porque a distribución das rotondas é algo bastante uniforme, é dicir, non se focaliza máis nas cidades, senón que tamén están polo rural, non? Bueno, isto xa é o último. O tema deste do índice de reproducción cromática, ¿no? Que é un índice que nos sirve para medir a exactitude coa que a luz pode reproducir as cores. E o Real Decreto impón que debe ser como mínimo de 70. Isto que fai é deixar fora, dicir que non se poden utilizar as luces ámbar, as luces máis cálidas, que son as que menos contaminan, ¿no? E prácticamente obriga a utilizar luces brancas, luces azuis, que son as que maior reproducción cromática teñen, as que mellor se dispersan polo ceo. O cal, de novo, non ten ningún tipo de justificación porque ti, cando vas pola noite, o que te interesa é recoñecer formas, é dicir, recoñecer pois persoas, obxectos, obstáculos, pero non te interesa saber a cor da que son, ¿no? Entón, isto un pouco chungo, a verdade, se me permitides, porque a verdade que non ten ninguna explicación razoable. Entón, bueno, estas son só algunhas das barbaridades que nos podemos atopar no Real Decreto. Que podemos facer ante como cidadáns? Bueno, hai un prazo de alegacións ata o 30 de setembro. Agrupación Astronómica IO, en concreto Martín Pauli, redactou unha proposta de alegacións, vale? Uh-huh. Entón, bueno, mediante o hashtag Salvemos a Noite, que ti ben comentaches antes, mencionaches, pois estamos convidando a todo o mundo a que copie, basicamente, esta proposta de alegacións, onde se mencionan todos estes aspectos negativos e varios máis, e a envíe o seu nome e apelidos a esta dirección de aquí. Bueno, podedes lle facer as modificacións que consideres oportunas ou enviar vos unha original, vale? Nada, sería enviálo a este correo que hai aquí con este asunto, que é tan longo que xa parece feito adrede, que xente non envíe nada. Nada, co vos nome e apelidos. E a ver se conseguimos parar isto, porque a verdade é que, bueno, como digo, é un crime ambiental sen igual. Vou a deixar de compartir xa. Uh-huh. Bueno, eso era un pouco todo. Non sei se me saindo o tempo, ¿verdad? Porque non me estive mirando o reloxo, pero... Perfecto. Eu penso que cumpría que clarificaras todo, porque é un tema de interese social e que é necesario divulgar. E ademais, estaba aí polo chat que o vídeo que fixo Xavi sobre isto, que tivo moitísimas visitas, non sei se foi o que máis visualizacións tivo na túa canle, pero penso que tivo un grande impacto, non? E iso, ainda que nos pasáramos un pouco do tempo aproveitando que era o último, case mellor que quedara todo ben clariño e animar o que dixo Xavi agora de que presentemos as alegacións a nivel persoal, a nivel individual, para intentar botar abaixo isto que, como acabamos de comprobar, é unha auténtica barbaridade. Moitas gracias. Ben, pois nada, pois moitísimas grazas a ti, Xavi, por participar hoxe neste cóctel científico. Emprazámoste a que volvamos vernos outra vez no vindeiro. Eu encantado, xa, para isto que podedes contar comigo cando que irades. Pasei no moi ben e, sobre todo, aprendí moito, ¿no? Que un cando ten a cabeza todo o rato metido, neste caso, a astronomía e tal, esquecese de que existen outras ciencias. E a verdade é que non só aprendí moito, senón que descubrín a divulgadoras moi, moi interesantes. Así que, gracias a vos. Unha aperta. Moitas gracias, Xavi. Veña, Xavi, apertas. Veña, chao. Te lo viño.